A conselleira de Vivenda e Planificación de Infraestructuras, María Martínez Allegue, pide máis transparencia ao Goberno central en materia de vivenda protexida. Critica que o executivo de Pedro Sánchez venda fume ao anunciar milleiros de vivendas que, segundo dixo, non teñen correspondencia real en Galicia. Durante a súa intervención, Allegue preguntou directamente ao Ministerio de Vivenda en que rúas e concellos se atopan as supostas vivendas entregadas polo Goberno central en Galicia. A conselleira asegurou que a cifra é clara, non hai ningunha entregada. Lonxe de actuar con responsabilidade, como corresponde, cando estamos a falar da principal preocupación da nosa cidadanía, hoxe en día que é acceder a unha vivenda, segue a facer anuncios que son fume e, ademais, a falsear información. E, como ben dis, a mostra a temos nas declaracións da ministra o pasado mes de outubro. Rodríguez dice que ya se han entregado 100.000 viviendas de las 180.000 comprometidas. Efectivamente, señora ministra, señores do Partido Socialista aquí en Galicia e tamén do Bloque Nacionalista Galego que apoian aí en Madrid o Partido Socialista, queremos saber en que rúas, en que concellos se atopan estas vivendas entregadas polo Ministerio, quen foi o adxudicatario, por que importe se adxudicaron, se xa se entregaron as chaves. Non xa preguntamos á ministra, ao mellor vostedes lles fai máis caso, porque non resposta, porque a resposta é clara, son cero as vivendas entregadas polo Goberno central. Allegue acusou ao Executivo Estatal de estar xogando ao despiste, lembrando que se chegaron a anunciar máis de 200.000 fogares protexidos en todo o Estado, dos que non se ten constancia en Galicia. De novo, anuncios que son fume, información que é falsa, o cal é moi grave. Sánchez é certo que é un experto en encadear anuncios para xerar confusión cando as cousas lle veñen mal dadas. Mire, xa no ano 23, en precampaña das autonómicas e das municipais, prometera primeiro 100.000 vivendas, despois 180.000, despois 213.000. Está todo constatado. No Congreso dos Diputados decía o Goberno financiará a construción e rehabilitación de 43.000 novas vivendas, pero que 6 días máis tarde no Senado xa eran 183.000. As vivendas para o Goberno socialista se multiplican como os panes e os peces, pero aquí non se trata de milagres, se trata de feitos. En contraste, a conselleira destacou o traballo da Xunta, dicindo que xa ten en marcha o 73% das vivendas comprometidas para esta legislatura, preto de 3.000 fogares públicos repartidos por toda a comunidade. En total, Galicia investirá 350 millóns de euros en políticas de vivenda o próximo ano, cun incremento do 63% na construción da vivenda pública. Allegue advertiu tamén do atraso do Estado na aprobación do novo Plan Estatal de Vivenda 2026-2030, o que, segundo afirmou, pode dificultar que as comunidades convoquen axudas no primeiro semestre de 2026. A pesar diso, garantiu que Galicia manterá o seu compromiso de cofinanciar o plan cun 40%, o que suporá case 400 millóns de euros en 5 anos.